programa ofrecido por... Te preguntas qué se esconde dentro del sabor de cada uno de nuestros productos. Dentro hay mar, tierra y más de 30 años de experiencia que, combinados con tecnologías emergentes y procesos de mejora continua, permitirán afrontar los retos de un futuro próximo. Además, contamos con un equipo multidisciplinar de I+D que trabaja día a día en la elaboración de nuevos productos con el objetivo de garantizar la máxima calidad. Un compromiso avalado por nuestro comité científico y los más exigentes estándares internacionales. Somos una empresa en crecimiento con consolidada presencia en más de 30 países en todo el mundo, cuyos orígenes están ligados a la conservación y gestión responsable de los recursos naturales. Es por ello que centramos todo el esfuerzo en certificar nuestro modelo de sostenibilidad. El proyecto Personas, premiado como Mejor Práctica RSC en 2019, nace de la certeza de que en cada producto que fabricamos está la fiel contribución de cada una de las personas que lo hacen posible. Y ahora que ya sabes lo que hay dentro de nuestros sabores, disfrútalos en familia con Ibercook Fun Food. Haz una pausa en el trabajo y relájate con alguna de las propuestas culinarias de nuestra gama Natural. O saboréalos en la mesa de un restaurante con Ibercook Food Service y una puesta de sol frente al mar. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño criomacerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite. Saúdos. Iniciamos unha nova edición de Falemos, programa de entrevistas e análisis, foro de opinión e que analizamos o sector e os sectores e a política máis cercana, a política municipal. Hoxe estaremos e analizaremos a situación de 3 concellos. Estaremos en Rianxo, co portavoz do Partido Popular. Fai poucos días estaba o portavoz do Partido Socialista por aquí. Hoxe lle toca ao Partido Popular para facer esa valoración destos 9 meses máis ou menos de xestión e das últimas noticias e da situación de todo o concello. Estaremos tamén co portavoz do Partido Popular
de Pontecesures. Juan Manuel Vidal foi alcalde, ganou as eleccións, pero non goberna, e veremos o que nos conta despois de que a alcaldesa Maite Tocino estuvera por aquí fai unhas semaniñas. E abrimos este turno de análisis de intervencións co Concello Capital da comarca de Caldas, con Caldas de Reis, co seu alcalde Juan Manuel Rei. Moi boa noite, benvido, como estamos? Hola, boa noite. Habríamos casi que empezar un pouquiño, porque a primeira entrevista que temos desde que o mes de maio do ano pasado, estamos a uns meses, un mes ou 2 meses de celebrar o aniño, pero o goberno e o pacto se fixo en xullo. Que valoración fai así nun minutiño para os veciños de Caldas e o resto da audiencia que temos en Canarias Baixas para poñernos ao día? Como foi o resultado electoral, como se chegou ao acordo de goberno, que hai pacto por fin, despois de xa non sei cantos anos había, non? Que había habido un. Sí, no ano 95. Por eso. O anterior ano 95. E, bueno, a valoración que fago, tanto dos resultados como do pacto, os resultados esperábamos un poquinho mellores, pero hai que ter en conta que nós, precisamente, esta semana, fai 45 anos que o Partido Socialista goberna en Caldas, ininterrumpidamente, somos un caso único en todo Galicia, que obviamente vamos a celebrar e estamos a piques de elaborar un programa para pôr en valor este feito, non? É evidente que tanto tempo de goberno ten o seu desgaste. O feito é que non o conseguiu ninguén. E, polo tanto, por un lado, estamos moi contentos de haber conseguido reter a alcaldía nunhas circunstancias tal vez as máis difíciles, sin duda as máis difíciles que eu recordo, por unha motivación pois longa e complicada de explicar, pero existente. E do goberno en coalición, me quero dicir que non había esa tradición, precisamente desde o ano 95, pois se gobernou sempre en solitario e claro, botar a andar isto pois ten as súas complicacións de adaptacións, de engranaxes e con algún que outro pois sobresalto, non? Eu sinceramente esperaba peor, dados os precedentes das relacións políticas e incluso das relacións personales da legislatura pasada, eu creín que a situación era peor. Bueno, supoño que todos nos estamos amoldando a nova situación política e teño que estar moderadamente satisfeito. E un pequeno balance, o pacto foi en xullo, a primeiros de xullo, a mediados de xullo, máis ou menos. Nestes mesiños que levamos de xestión, que destacaría o alcalde, o señor Rei? Bueno, esta mesma semana estamos de ver que se bota a andar unha concentración parcelaria, un feito diferencial de unha parroquia, ademais, que levaban moitísimos anos peleando polo tema. Obviamente, unha medida de altísimo valor político e, ademais, que supón un cambio na vida dos veciños. Estamos falando eu comentaba outro día na posta en valor na posta en marcha da parcelaria, que é desos días que un agradece estar en política porque sabe que está facilitándolle cousas aos veciños, non? Cambiándolle a vida. A mellor, vamos. Cambiándolle a vida, a mellor. Sí, hai cuestións que queremos ainda seguir peleando e correxendo, como unha parcela que quedou, unha zona que quedou fora, e a ver como podemos avanzar en ese sentido. Estamos tendo reunións, pero palpo que hai unha satisfacción alta entre a veciñanza pola parcelaria. Hai acordo, logo entramos e facemos un siquere, porque ademais é un tema eu considero importante, porque son máis ou menos 800, casi 850 veciños, non? Sí. Parroquia de 10.000, é dicir que Caldas está por un pouquiño máis baixo dos 10.000, non? Sí, un pouquiño por debaixo dos 10.000, o ano pasado, que hai algún 10% casi da poboación. Sí. O ano pasado, e ademais un pobo que, ainda que temos algunha discrepancia co Instituto Nacional de Estadística, o ano pasado habríamos medrado, moi pouquiño, pero habríamos medrado, o cual, comparado co feito demográfico gallego, é un éxito, porque estamos perdendo población en Galicia, non? Por lo tanto, estamos satisfeitos. E eu creo que estas medidas e outras, como poden ser posteriormente, falaremos dela, a ampliación do instituto ou o centro médico, contribuyen ao asentamento demográfico, que en realidade é o único medidor de éxito fiable, objetivo, non? Na xestión. Por iso estamos un pouco expectantes sempre que as cifras que nos van dando desde o INE. Como están os orzamentos? Como van os acordos, as negociacións co Bloque Nacionalista Galego? Bueno, esta semana teremos
unha reunión e iremos avanzando. Máis alá do reparto que se fagan nas partidas, que é o que será obxecto de discusión política, lógica, evidente, estamos falando do maior presuposto da historia do Concello. Estamos falando de 8 millóns e pico de euros, quedando fora o remanente que iría por outro camiño, que é 1,5 millón, e tamén o máis provincia, que son casi 800.000 euros máis, non? Estaríamos falando nunha posibilidade de gasto que supera ampliamente os 10 millóns de euros, non habíamos disposto nunca desa cantidade, e máxime, que máis quero recalcar moito isto, tendo en conta que desde o ano 2011, casi 14 anos, non tocamos ninguna tasa ni ningún impuesto. Entonces, cunha fiscalidade que é a mesma que había por parte municipal, que había en diciembre do 2011, e eu creo que tamén moi pouca xente pode plantear estes números. A situación económica do Concello non é porque o diga, que o estar tan lexos as eleccións non ten ningún calado electoral, é brillante. Bueno, eso entramos, se lle parece, entonces, na parroquia de Bemil, 850 veciños e lugares, a Canle, a Lavandeira, as Veigas de Almorzar, Outeiro e Paradela. As Veigas de Almorzar para xente que non nos ubique onde está máis ou menos a concentración do polígono industrial. Justamente, sí. Esos terrenos das Veigas de Almorzar, máis uns terrenos que hai no monte de Paradela, entre Paradela e Carracedo, quedan excluídos da parcelaria, o que son polígonos industriales, exactamente igual que os núcleos, aínda que estou anticipando esta decisión van a tomar os veciños, eu comprometime en que nas asambleas parroquiales que se celebren respetar o que aí se decida, pero polo que leo pulsado dá má sensación de que vamos a ir en esta dirección. Outra dirección, as liortas serían máis e de peor solución, pero ao marxen dos números de veciños, as concentracións parcelarias falan máis de propietarios. Entón, estaríamos falando en torno de 2.000 propietarios. Hai moita xente vencellada. Que é da outra parroquia, do lugar do lado. Claro, do lugar do lado. Ou de longe. Ou de longe. Algunos de tan longe que están en Buenos Aires. Tamén temos e habrá que ver como se lle dá solución a estes veciños, porque todos son propietarios e todos teñen os seus dereitos e os hai que respetar. Pero aí digamos que a Administración Autonómica é competente como para todo ese tipo de situación xurídica, non? Defendela, como igual que noutras, todas as que se fan, non? A ver, en Caldes se é a terceira parroquia que entra en proceso de concentración, o foi Sallar, posteriormente foi Godos, esta terceira. Non é o primeiro caso de xente en Buenos Aires en Bemil. En todo Galicia teremos ese tipo de problemática, pero en calquer caso teñen os seus dereitos e a propia parcelaria, a lei de parcelaria, preserva os dereitos de seus propietarios. Os 2.000 propietarios, superficies, parcelas, irían cantos? Non teño datos das parcelas, a superficie non se pode concretar en este momento porque depende do que finalmente se decida que entren ou que non entren, non? Que fases, que plazos, que pode avanzar hasta ahora mismo? Ahora mismo a situación está no levantamento topográfico. A Xunta sacou a licitación esta fase, que era unha empresa de Vigo chamada Lagar Soca, que empezou o lunes, precisamente o lunes ás 9 da mañán, dous concelleiros e eu, Jacobo Pérez e Carlos Ortigueira, estábamos na parroquia de Paradela para acompañar os veciños, empezaron e creo que a previsión é que entre 6 e 8 meses para levantamento topográfico e planimetría se vai a dar conocemento a cada zona de veciñanza que vaya a estar ali a empresa para que se vexan os marcos e as titularidades e que se aporte toda a información para facilitar o proceso. A partir de aí, bueno, van vindo as seguintes fases donde o período vai nos determinar a Administración Autonómica, porque non será o mismo
si se facilitan moitas cousas, que si hai algunha Líos de discrepancia... catastros, sí, e logo a xunta técnica da parcelaria de valoración dos terreos, das categorías, de todo eso que se ven, non? Sí. Pero o importante é que haxa o primeiro... Que arrancamos. Que isto empece. Justamente. Sin o segundo paso non se pode dar sin o primeiro antes. Entonces, estamos orgullosos por eso. Claro. Isto é unha boa noticia para Caldas, bueno, para toda a comarca, non? Porque, en definitiva, digamos que a posibilidade de rentabilizar, de facer plantacións, sexan de albariño, do que sexa, o que se necesitan son superficies que teñan viabilidade económica, non? Justamente, parcelas razonables que permitan, pois, eso, facer unha economía de escala e buscar ou apostar por novos cultivos, e eu creo que, ademais, a futuro e a un futuro non moi lexano, estas circunstancias van ter un bo resultado económico. Hai máis parroquias, máis veciños que están interesados, que hayan solicitado, que se hayan interesado, que hayan feito xestións? Temos un pouco previo ás eleccións tamén unha predisposición por parte da parroquia de San Clemente. Retomarémolo en breve, porque veía que encargar un estudio, está encargado de feito. A máis grande? Sí, en superficie, xunto con Sallar. Poblacionalmente non, pero son as dúas máis grandes. E tamén en San Andrés. Aí son as dúas que teñen maior, ou que mostraron maior interés e que desde logo van a contar co apoio do Concello. Bueno, levan unhas inversións, uns investimentos altísimos e un traballo alto, pero a rentabilidade é totalmente distinta e o futuro é totalmente distinto para todos os veciños. Claro, e que ademais no meu caso, que tamén son propietario en Memil, pero en moitos propietarios da miña circunstancia, o que vas a acabar facendo é recuperando propiedade da que non tiñas nin idea. O sea, que sabes que tes o documento e que todo o que tes é o documento. Entón, esta é a realidade. Nin onde está, nin que hai que facer. Claro, é unha desgracia de realidade, pero a realidade é esta. Entonces, xa ese solo feito, deixar medianamente organizado o teu patrimonio, os heredeiros, pois xa ten en si mesmo un valor. Sí, porque... En fin, pois, noraboa por esta situación. Facemos algún dato máis que quera comentar desta concentración? Non, estános arrancando, reunirémonos moito cos veciños, iremos a Carón, e sei que hai reivindicacións que se poden conquerir, ou por lo menos que se poden pelexar, e aí vamos a estar, porque a vida política, pois é isto, un éxito celebralo ese día, pero o seguinte hai outras cuestións, e é bo que sea así, que estemos entretenidos en grandes... O día a día hai que atendelo, o punto de luz, o bache, a limpieza, os servicios, hai que atendelos e moi atendidos, pero os grandes proxectos, o feito de, que falaremos, supoño logo, da ampliación do instituto ou do centro médico, son temas sustanciales, non? Isto é mellor que discutir por un paso de camiño, non? Sí, por unha titularidade, unha servidumbre que a veces tamén te pillan medio. Bueno, o resto das parroquias facemos un repasiño? Sí. Pois empece por donde queira e que, digamos que, non só de como están, sino cales son os proxectos para estes 4 anos que nos quedan por diante para que os veciños teñan tamén un pouquiño de referencia por donde van, non só arreglar camiños, non só reparar as obras dos colexios e todo eso, metémolo despois nun apartado. Sí, que tamén afecta a todos os veciños, que ás veces non é que se fai nun núcleo, claro, é que un centro médico o instituto que é de todos e é para todos, e un servicio ten que ir onde ten que ir, non pode ir en outra parte. Bueno, hai basicamente en todas as parroquias ou se está invertindo ou se vai invertir todo o plan Concello, e unha parte importante do remanente en saneamentos. E estamos razonablemente ben en saneamentos, pero non estamos ao 100%, por tanto, ata que non consigas o 100%, os veciños que non teñen o servicio dá igual que outros o teñan. Non lles dá igual, pero aspiran a ter o mismo. E un porcentaxe altísimo, eu creo que digo, o Plan Concellos, o que agora se chama máis provincia, que antes era o Plan Concellos, financiado pola Diputación, pois íntegramente o vamos meter en saneamentos, en distintos saneamentos. Isto este ano e o ano que ven tamén. Sí, con un par de aniños estaríamos ao 100%? Non. Todavía? Non, todavía. Que son inversións moi caras. A mesmo unha modificación que de unha depuradora que se vai a levar a cabo na parroquia de Carracedo,
no lugar do Feitoso estamos falando só de 200.000 euros, non? Ese sería o 30% ou algo máis do plan máis provincia. En todos eles, ahora mismo estes últimos meses, e ainda está a piques de rematar, hubo saneamentos importantes en Arcos, Sallar, Carracedo están en Elo, temos moi adiantado unha modificación dos saneamentos en San Clemente, en todos os lados. Bueno, hai zonas que están ao 100% e, por tanto, non están refletidos nesta partida. Hai tamén en Viales unha cantidad importante que afecta tamén a un número significativo de parroquias. Logo, este ano queremos para as parroquias destinar un mecanismo que se parece moito ao que era o Plan Concellos da antiga Diputación, ou máis provincia actual, que o queremos facer que as parroquias. Queremos tamén dotar de un fondo a cada comunidade de montes para que contribuir a cofinanciar en cada parroquia pois o que eles determinen, unha obra que estará. Logo, para todas as parroquias, que ademais xa dou moi bo resultado o ano pasado, vai salir unha línea moi potente de axudas e de subvencións para as traídas de agua. O ano pasado hubo un moito debate político e creo que además que o ganamos con autoridade ese debate político que foi moi positivo por unha línea de subvencións específica que abrimos para as comunidades de aguas. Prácticamente non, todas as que nos pediron viron cumplidas as súas expectativas e teño que decir que en algún caso, casi todos os casos, lles concedemos máis desde o Ayuntamiento que desde a Xunta e a Diputación xuntos. Isto ten que quedar claro para todos os veciños. Claro, gustaríame que se debata, se establecera, porque as axudas do Concello, ademais de ter menos burocracia, de ser máis áxiles e máis rápidas, a cuantía sumou máis que a agrupación de subvencións de Diputación e Xunta. Incluso que a Diputación anterior? Incluso que a Diputación anterior. Bueno. Efectivamente. Bueno, e en equipamentos e instalacións deportivas e culturais ou centros educativos, que temos por aí? Facemos un paquete. Sí, vamos a ver, temos firmado o convenio ca Consellería de Educación da ampliación do Instituto. Un tema longamente demandado, no que desde o grupo de goberno se xogou un papel capital. Tengo que dicir máis que é un tema tamén que vimos arrastrando desde 4 ou 5 anos, e además quero agradecer a unha persona que foi quen desatascou o proceso, un inspector da Consellería que xa está jubilado, don Carlos Rábade, visitando o que se celebrou a semana pasada, a Semana da Ciencia, e encantou aquel procedimento, debe de ir, señalou o camiño, o seguimos, e, bueno, a min hubiera me gustado que fose máis rápido, pero está firmado o convenio, son tamén un montón de millóns de euros, que nos vai permitir mellorar as instalacións, pero, sobre todo, diversificar a oferta. Vamos a ir a algún módulo interesante de formación profesional, claro, para que haxa, pois, porque hasta ahora estaba a outra educación, solo a formación profesional estaban solo nos somascos, claro, pero habrá máis oferta. Por tanto, máis posibilidades, máis opcións, e máis alumnos que chegarán, algúns pola rama que queremos que sea, ou que xa desvelaremos no seu momento, seguramente non nin da Bisbarra, seguramente un poquinho máis. E iso contribuye pois, tamén en medida compensatoria tamén para a hostelería, para o comercio, para todo, non? Instalacións deportivas temos conseguida xa unha subvención para seguir invertindo e mellorando nas corticeiras. Tamén seguiremos invertindo no pabellón e nas infraestructuras deportivas das parroquias tamén en algún caso. E nos queda o tema estrella desta legislatura, que non debería tardar en concretarse, que é o novo centro médico. O novo centro médico está remitido. Que lle pasa ao que temos, o que existe, o existente? Se queda pequeno? Quedou pequeno e a máis... E obsoleto un pouco, non? Pequeno, obsoleto, e non ten todos os servizos centralizados. Algúns servizos estánse dando no centro da comarcal, e eu creo que non está ben. Deben estar centralizados e nun centro punto de atención continuada, o sea que... Sí, é máis el punto de atención continuada e bueno, creo que o novo centro
para o cual xa se adquireu aí tempo unha Acabou finca. a pelexa de que vostedes non daban parcela, a Xunta mentras non facía. Sabes como se di nestes casos, non sabe lo que le agradezco esta pregunta. Sí, agradezco moito esta pregunta. Nos chegamos a ofertar todo o pueblo. Poñedo de onde queirades que compramos esta parcela, dixeronme que ese non era o procedemento. E ofertamos moitas parcelas. De feito, habrá cousa de un mes, máis ou menos, enviei unha revista explicando a problemática, a evolución histórica de como fora este feito, ás casas, e explicando que parcelas se habían ofrecido e por que motivos se habían rechazado, uns compartidos, outros non compartidos. Finalmente, pois, parece que a última parcela que dan a valoran ben, e quero dicir tamén que esa parcela nos ven moi ben porque nos permite establecer unha nova centralidade. Esa parcela aglutina nun espacio razonable de terreno e nunha parroquia que é casco urbano, está vinculado, pero é do outro lado do río, e aglutina o centro médico, o novo centro médico, e a escola de música e o cuartel da Guardia Civil, é dicir, un nivel de servicios potente, non descartando incluso outra cuestión que temos en mente que xa iremos vendo, pero quero dicir que aí se establece unha nova centralidade que vai a permitir unha urbanización... Moitos servicios administrativos. Claro, que vai a permitir unha urbanización e vai a permitir que todo ese entorno incremente o seu valor urbanístico. Non é o caso da parcela de Bemil, porque afecta moita menos xente, pero tamén lle cambia a vida aos propietarios dese entorno, coa posibilidade de establecer negocios ou edificacións ou que estimen oportuno. Esa zona, ademais, ten algo máis de facilidade de aparcamento, non? Máis que a que tiña agora. Vamos a ver, nos infraestructuralmente temos, desde sempre, sobre todo 2 días a semana específicos, o sábado e o lunes, dificultades de aparcamento. É verdade que a vida comercial e a vida é dinámica, e ademais o camiño está contribuindo moitísimo a dinamizalo, pero temos ese problema. E parte da solución vai a vir por aí, como parte o elemento que estéticamente a min máis me disgusta do Concello, porque ás veces tamén facemos autocrítica, que é a entrada de Román López. Eu teño que dicir que algún día, cando paso por ali, miro cara a outro lado, porque non quero ver o espectáculo, sobre todo de mañá, de tarde, dá gusto velo, moitas tardes, non todas tampouco, sin coches, non? É unha das aspiracións máximas que teño é ver esa avenida, xa non o farei como alcalde, pero sí como veciño, sin coche ningún, porque me suporía placer. Sí, peatonal total, peatonal de paseo, de disfrute. Vaya lío montado Picudo, Pois sí. Sale caro, non? Sale moi caro e fomos os últimos en caer, pero acabamos cair. Caro económicamente e caro culturalmente, sí, ou patrimonialmente, non? Sí. Porque o símbolo de Caldas, que para que nos entenda a audiencia, que son as palmeras centenarias, o palmeral no centro de Caldas. Eso é así. Justamente hoxe, tiñamos encargado un proxecto e justamente hoxe empezan a chegarnos os primeiros borradores e, bueno, quero dalo a conocer. Sí. Ese é un espacio emblemático, como ben dixe, un espacio máis moi querido, un punto de encontro de toda a vida, non? E do que estamos moi orgullosos. Entón, cando apareceu o Picudo, bueno, sendo como é un tema que nos supera nos conocementos, pois buscamos a información de referencia e o asesoramento de referencia. De tratamentos, claro. Sí, indudablemente pública, e é o Areiro. O Areiro establece que, bueno, hai un estudio publicado isto, varias propostas, algunhas complicadas de explicar da ciudadanía, pero nós políticamente determinamos que as palmeras tiñen que seguir sendo palmeras. Evidentemente, se non poden ser as mesmas, porque están moi... Non, e se a variedade esa é máis atacada, que sea outra, obviamente, non vamos dar patadas contra o aguillón. Non, porque además vai ao bolsillo. Vai ao bolsillo, mas se non hai remisión, non hai remisión. Non é que se pasou no Palmeral de Elche, como non vai pasar no Palmeral, non? Non, está pasando en todos. En todos, sí, é general. En Cambaos, en todos lados. En Santiago, en Vigo, en Pontevedra mismo, en todos lados. Entón, nós queremos que son carísimos os tratamentos. Nós algún ano temos gastado 30.000 euros.
e iso multiplica por 10 ou 12 anos que vimos facendo un saneamento. Eso é así. Pero bueno, quixemos facer o esforzo de intentar salvarlo. Oye, hubo deixadez, non. Hubo a pelea e iso. E o que puxemos como condición, tanto a Areiro como posteriormente o enxeñeiro que a través do Areiro nos indicaron que era a persona que máis sabía de palmeras na rexión, pois explicamos iso, que como punto de encontro era as palmeras e tiña que seguir sendo as palmeras. E o que nos remiten agora é un tema diferenciado entre o que son os sitios onde están os redondeles e as dúas terrazas de hostelería que neste momento hai ali, que se fala de algunha palmera de tipoloxía alta, non tan alta como a actual, que é outro dos problemas que son super altas, e a parcela que enfrenta a iglesia diferenciadas. Aí van poñer, para xenerar tamén un pouco de biodiversidade, máis de un tipo de palmeras que poden servir incluso pedagóxicamente para explicar, de distintos modelos, e no outro lado escollerase unha que de algo de sombra e que encha o entorno. Bueno, pero se recuperará. Sí, sí. A pesar do gorgojo. Non hai. Decíame, de todos modos, o técnico último, pero eu pedínlle garantías de se o picudo non se iba a resolver. Explicoume un feito simpático que eu quero referir, que me dixo, non, mire, garantía 100% non hai, porque pásalle como aos humanos. O picudo, cando acaba co solomillo, hanlle valer os huesos. Entonces, garantía total non hai. Que me parece ben que o expliquen. O normal é que tarde moito máis ou que si se ha conseguido un antídoto antes nas afecte. Pero si se lle pideu algunha que fora resistente. Bueno. Señor Rei, un placer falar con vostede, pero temos un par de minutiños e temos 3 temas, ou polo menos a ver se sacamos 3 temas adentro. Fogar do Maior. Pois, brevísimo. Hai local novo. Bueno. E un local afortunadamente, porque ás veces o que ese problema non é malo, senón hai que encaralo. Afortunadamente nós temos moitísima vida de maiores. Temos un servicios sociales de sempre moi ben desarrollado e ademais hai unha asociación de maiores moi vinculada a ese servicio, non? E prestamos servicios que estamos desbordados. Pásanos un pouco como co centro médico. Hai planes de formación que temos espallados por todo o pueblo, a informática nun sitio, a xinaxa noutro, a memoria noutro, a pintura noutro, e ás veces é complicado coordinalos ben e isto. Levábamos tempo buscando e se sacou a posibilidade de alquilar ou de alquilar con opción de compra ou, en fin, o formato eso non é o relevante neste momento. Hai 100%, estamos ainda cos plazos administrativos en marcha, pero hai un local novo e moi amplio e relativamente céntrico, ou céntrico, vamos. E se conseguirá poñer en marcha? Sí, en breve, moi en breve. E as pozas? Porque isto, falábamos máis vostede das pozas cando éramos pequenos. Sí, ainda cando non nos afitábamos todos os días. Vamos a ver. Dígame se isto vai para diante. Sí, estamos pendientes de un estudio que está facendo unha enxeñería de Pontevedra, creo que está no remate. É un tema máis vencellado ao turismo e, por lo tanto, tamén con moito que decir por parte da outra parte do grupo de goberno, pero está aí nos últimos trámites. O que pasa é que isto son consciente e máis pido perdón, xa o dixen moitas veces. Bueno, pero desta parece que vai. Parece que sí. Parece que sí. Vai haber digamos que piscinas de... Se me das 2 minutos, conto unha anécdota. 2 son moitos, pero conte nun. Cando se adquireu, que é unha das cousas que estou máis orgulloso na miña labor dos 18 anos, cando se adquireu a finca de Fenosa, foi un proceso semellante ao das pozas. É un tema que empezou a traballar en 2005, 2006, finales de 2005, principios de 2006. E cada vez que estaba cerca de firmar con todo acreditado, era naquele tempo en que hubo moito movimento accionarial de Fenosa. Compraba o Beón, compraba os italianos, tuven que reiniciar o proceso tantas veces que eu, se o chego a saber, igual nin empezaba. E cas pozas pasou o mismo.
Tardarei, pasarame como ese caso, pero as portas van a estar abertas. Bueno, en diciembre, máis ou menos, a Xustiza lle obligaba ao Concello de Caldas de Reis a financiar a entidade local menor de Arcos da Condesa e a abonar unha cantidad de 100.000 euros, digamos que o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Como explica este caso? A entidade local menor é, digamos que un mini concello dentro do concello, ten unha pequena autonomía de xestión, non? Sí. E entón o anterior, xa foi o anterior presidente desa entidade local menor o que recorreu porque, según ele entendía, o concello non aportaba todos a financiación que lle correspondía, non? Vamos a ver, eu creo que foi a única decisión que tomou a entidade local menor, porque nin se reunía, nin facía plenos, nin nada. Foi unha decisión política e tomada en Caldas, non se tomou nin en Arcos, non. Tomada en Caldas con intereses en erosionar, en deteriorar. Todo o que se fixo en Arcos, a absoluta totalidade, o 100%, foi feito con financiación municipal. E bueno, a parte deso, pois pretenden que se lles aporte unha cantidad. Legalmente, primeiro, quero dicir que nos a decisión judicial acatámola, non pode ser de outra maneira. Eso e a cantidad a que digan. Ora, nós, durante todo ese tempo, asumimos que era o que queríamos clarificar co anterior e con outro, con de sempre, clarificar, exactamente, clarificar quen ten que facer que cousas. Como non se facían cousas, se facía todo o Concello. E, polo tanto, entendíamos que eses cartos estaban máis que pesados. De feito, hubo sempre un convenio para pagar toda a electricidade que era así, pagábase na totalidade. E multitude de feito, todo o saneamento que está feito, en Arcos, nos últimos anos, foi cousa nosa. Por tanto, eses 100.000 están sobre... Ora, sentarémonos e o que diga, hai que cumplir as sentencias tens que cumplir. Remate en menos dun minuto, en 20 segundos, como se fora un spot de televisión, co que vostede queira decir ou de remarcar do que dixo. Non, eu quero decir que no que vai de legislatura, nestes 9 meses, concretarnos a parcelaria, o centro médico e vai-se concretar e o instituto. Isto en condicións normales daba para falar dunha legislatura de éxito a 9 meses de empezar. Hai tamén rematada a reforma urbana na plaza de José VI, que a semana que ven nos reuniremos cos veciños para continuar con un par de cousiñas máis, que a mes quedou, desde o meu punto de vista, pois moi bonita, non? Engadindo, ademais, a situación económica que expliquei antes. Entonces, dá má sensación que estamos ante un mandato brillante que máis vai se concretar con dúas ou tres cousas que quero anticipar. Estamos traballando para, de alguna maneira, oficializar as veigas de Almorzar e o polígono de Paradela. E está moi adiantado, Eso ten que vir a contalo cando este feito, cando este pechado. Eso será objeto monográfico. E está tamén será objeto de outro programa monográfico, está moi adiantado, eu creo que non tardará Fomento en darnos documentación a variante. O estudio da variante está moi adiantado, todo isto son mimbres para falar de que se traballou moito e que se traballou ben. Señor Rei, un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias, moi boa noite. Igualmente é un placer vir aquí e poder informar os veciños destes traballos. Bueno. Nos vamos a publicidade. De mandos copatrocinadores volvemos e recibimos a Juan Manuel Vidal Seaje, portavoz do Partido Popular, e analizamos con él a situación do Concello de Pontecesures, así que non o perdan hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida.
A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Pois xa estamos de novo con todos vostedes, damos a boa noite e a benvida a Vidal Seaje. Juan Manuel, moi boa noite, benvido. Boa noite, que tal, gracias. Como está Pontecesures? Pois todo marcha en orden e a bo ritmo, de momento. Bueno, é a primeira entrevista que facemos desde as pasadas eleccións de maio. Certo. Que pasou en maio? Porque o Partido Popular, que lle pasou ao Partido Popular que estaba gobernando? E como valora ese resultado? Así, nunha pinceladiña e poñemos... A ver, o Partido Popular ganou as eleccións, obtuvo máis votos e máis concelleiros. Ese é un pouco a primeira reflexión e a primeiro mensaxe que quero que quede claro. Da mesma maneira digo que, pois, tal como está estructurado a lei DON e a lei electoral, permite que xente que non obtuvo ni máis concelleiros ni máis votos que o Partido Popular goberne. Claro. Partido Popular 5, Bloque Nacionalista 4, Partido Socialista 2, Alcaldesa Maite Tocino, Bloque Nacionalista Galego. Sí, eso é. Estuvo aquí e dixo que, bueno, que a situación do Concello que vostede deixou, bueno, sin fondos, máis ou menos, máis ou menos. Ou non entende un presupuesto ou non entende de economía. Que situación quedou? Entramos xa de fondo. Que situación quedou cando en maio vostede perdeu as eleccións, en xuño se constituyen os concellos? Que situación económica tiña o Concello? Pois o Concello de Pontecesures, pois, durante todas estas últimas legislaturas, gobernando o PP e tamén gobernando outras forzas políticas, sempre tuvo unha economía saneada. Ben, é certo, parte deste resultado de un superávit, de feito, o ten comentado aquí, é dicir, nunha entrevista que non lle habían feito fai moito tempo, había dito que había un superávit de 2 millóns de euros, certo. Por tanto, a ver, é unha conta máis que saneada e lle permite pois dispoñer de diñeiro máis que suficiente para acometer eses proxectos que disque quería facer cando se presentou a estas eleccións. Co cal, a conclusión é unha e clara, as contas de Pontecesures están saneadas, máis que saneadas, e un pouco, bueno, decir, o que máis me pesa é, pois eso, non ser capaz de continuar con eses proxectos que eran líneas maestras para as cales estaban xa todo diseñado e había dotación. Logo iremos unha por unha, vale, pero eso nos sirve para abrir. Entonces, e antes de eso, estos 9 meses que levamos de legislatura, vostede como, bueno, as definía como moi, como parálisis, non? No, a ver, é un pouco, supoño que neste tipo de entrevistas aquí a xente vimos un pouco a criticar. Eu, pois a mí agora me gustaba criticar, pero non podo criticar porque, máis que nada, non teño nada a criticar porque nada se fixo. Entonces, pois, é así unha situación un tanto cómica, non? Pero... Criticar aos outros, non a uns, non? Claro, correcto, que dicir, pois,
un pouco que vimos aquí, dicir, pois, bueno, pois que malo fixemos, están facendo, e tal. Pero os veciños saben valorar quen fala a verdad e quen máis ou menos non é contanteira. Eu entendo que sí, dicir, ese tipo de cousas, o dato sempre mata o relato, non? E o dato, pois, está claro, dicir, bueno, hai unha serie de, o que falaba eu antes, pois, entendo que proxectos que eran determinantes e eran proxectos que van a marcar para ben ou para mal o futuro de Pontecesures e que, bueno, que vemos primeiro que non hai nada novo baixo o sol e que o que quizá máis, pois, bueno, máis insólito é que aquelas cousas que en teoría só era darlle un empuxón e botar a andar, pois ou ben nin se lle dou o empuxón ou se a botaron a andar, botaron a andar con eivas, co cal, bueno, é dicir, eu creo que é público e notorio cal é o estado actual, cal é a situación actual. E dista, creo que moito da apreciación que fai a actual alcaldesa. Entende que hai un freno máis político que digamos, que técnico? Sin duda. Sí. Hai un mantra no actual equipo de goberno que calquer proxecto que leve as siglas do PP ou o nombre de Vidal Seaje van facer todo o posible para que non vexa a luz, estou convencida. Empezamos por algúns. Un dos importantes é o polígono industrial da Torreira, non? En que fase estaba cando vamos, no verán pasado, en que fase quedou e cal é a postura, porque hasta entrou en política nas eleccións autonómicas, hasta o candidato pola provincia de Pontevedra, o número 1. Claro. Facía visitas asiduas ali. Sí, e propoñían que, vamos, que iban cambiar totalmente o tema. A ver, hai un feito que entendo que é incontestable. Desde un primeiro momento, o proxecto do parque empresarial foi un proxecto transparente e eu así o planteei, e incluso tamén nos plenos, incluso agora tamén desde a oposición. É dicir, estaba colgado na páxina web do Concello todo, é dicir, o proxecto, planimetría, deslindes, informes, que dicir, era público e notorio saber o que se iba a facer. E iso todo estaba acompañado e refrendado por informes, non era un delirio do equipo de goberno, era unha pretensión con certo matiz político, estaba aí, estaba argumentado. Eu entendo que haxa xente que, bueno, que non lle convenza ou non quere, está no seu dereito de opoñerse a que se instalen, pero isto vai de si no razona la respuesta. E a fecha de hoxe non hai ningún razonamiento ni ningún aval que diga que eso non cumple algunha medida ou algunha normativa, non? Outra cousa é desde o punto de vista político, que non lle interesa pois crear suelo industrial, pero bueno, para eso deberíamos cando menos plantear a alternativa. E un pouco o insólito da cuestión é que ese polígono da Torreira xa se presentou, xa se planteou desde gobernos tamén do BNG fai anos. E, bueno, un pouco a xente tamén debería saber, e por que o BNG de antes o planteaba e ora o BNG da hora non quere ese tipo? Bueno, plantean outra proposta. Dice, bueno, o BNG da hora non é o BNG de antes. Bueno, eu non sei como era o BNG de agora, nin como era o BNG de antes, pero cando menos digamos que o fío argumental deberá ser o mesmo. E o que falaba, debemos plantear outra alternativa. Eu sei que a alcaldesa e o concelleiro de urbanismo pois foron ao Instituto de Galego de Vivenda e Sola a plantearlle un proxecto. De feito, nos medios, nós temos un proxecto alternativo. Un proxecto que nos demos conta despois de solicitalo pois innumerables veces, tanto é así que tuvemos que recurrir á Valedora do Pobo para poder chegar a saber que era ese proxecto. E ese proxecto resumíase nunha folla tamaño A3 con uns poucos colores sin salirse da liña. Eso non é un proxecto. Co cal, a fecha de hoxe, ignoramos cal é a proposta, na máis que aquilo que di no medio de buscar unha especie de mix de industria, vivenda, cando foi unha dos motivos que os anteriores gobernos do BNG fixeron caer ese proxecto, non? Entonces, nós tiñamos claro desde un primeiro momento que era o que queríamos, como o queríamos levar, e entendo que políticamente, pois desde algunha xente non refrendaron esa tesis, non? Pontecesures ten cantas alternativas lle quedan para
ter unha parcela de, non sei, de 30 hectáreas máis ou menos, ou así que... Non ten moitas, non ten, dicir, un pouco... Que estén ben comunicadas. Claro, claro, a veces falábase de que buscar alternativas á ubicación dun polígono. Un polígono, para poder ubicarse nun sitio, pois ten que cumprir unha serie de características. Primeiro, que todas aquelas necesidades primarias, tanto abastecemento de agua, electricidade e conexións, estén, pois, o mellor posible. Co cal, en Pontecesures, hai o que hai. Hai ese sitio e entendemos, e así o entendía tamén o Instituto Galego de Vivendo Solo como promotor da iniciativa e todos os informes, pois avalaban esa decisión. Nós tamén políticamente entendíamos que lle podía dar un pulo importante. Eu son dos que creo, e así o fago saber, e así o fixen saber sempre, que Pontecesures necesita asentamento de industria, teño claro. Non podemos acabar convertidos nunha sucursal empresarial de concellos como Padrón ou Valga, concellos limítrofes, que sí apostan decididamente pola creación de suelo industrial nas mesmas condicións que o que había proposto Pontecesures co anterior equipo de goberno, mantendo da maneira estricta toda a normativa aplicable, porque tamén somos conscientes de que Pontecesures ten esa singularidade en canto a superficie, en canto a densidade de población e en canto a proximidade das casas. Co cal, bueno, aquelo se tomou un pouco aquela definición de polígono amable, parece que algunha vez resultaba casi un pouco, bueno, non sei, graciosa para algún partido político, pero era esa, e seguimos apostando por ese polígono amable. E con estas medidas ou con este freno do Concello, a Xunta pode sacalo para adiante ou non? A ver, a situación actual, hai un contencioso presentado ante a Demarcación de Carreteras do Estado pola Xunta de Galicia por un informe que decía que para darlle acceso ao polígono pola Nacional 550 non se podía. O cal, pois non deixa de ser insólito cando no ano 2003, no Pexón, que actualmente está en vigor, xa se contemplaba un acceso a esa zona xustamente por aí. Entonces, pois, bueno, a Xunta e o IGUS en concreto entende que, bueno, non é unha argumentación válida, co cal está apostando por seguir adiante. Co cal, un pouco a mensaxe que eu quero trasladar a veciñanza é ese polígono empresarial, o parque empresarial, estáse traballando, estamos facendo forza por que siga adiante. Non é un proxecto morto, non é un proxecto, está un proxecto latente, e eu confío en que sala adiante. Perfecto. Mellora do náutico. Sí, era outra das liñas un pouco argumentales do goberno anterior. De todos é sabido, e un pouco falábamos fora de cámara, que esa particularidade que ten Pontecesures en canto a como está diseñada a súa pirámide poblacional, cal é a súa densidade, como está composto Pontecesures en canto a extensión e poboación, o cal fai, afortunadamente, que teñamos pois un saldo vegetativo, bueno, polo menos equilibrado, e que haxa, afortunadamente tamén, pois un bo porcentaxe da poboación, sobre todo poboación xoven, que practica deporte. Algúns deles con grande éxito, como pode ser o Clube Náutico. Co cal, nós no seu día tamén apostábamos, despois de haber mantido pois, reunións con eles e tamén con outros organismos, por ampliálo. Certo é que durante toda esa legislatura empezamos con un náutico para o cal necesitábamos 500.000 euros e acabamos con un proxecto de náutico de 1.300.000 euros. Pero, bueno, é dicir, unha parte polo propio incremento do coste do material, pero tamén a medida que foronselle, pois, bueno, ampliando, pois, non só para xinasio, sino para tal. Era un proxecto, creo que dos máis ambiciosos en canto a promoción deportiva que tuvo Pontecesures en toda a súa historia. Creíamos que era un proxecto a carón do río Ulla que daría continuidade tamén a toda esa millora da fachada portuaria que temos e ao mesmo tempo pois daría pois cobertura a esas máis de 300 licencias que teñen de piragüistas. Temos preguntado por el, pero de momento nada se sabe, quer dicir, aquí non se moveu nin tan siquiera unha pedra. Deixouse partida presupuestaria para a parte que había que financiar desde o Concello
e a parte da Secretaría Xeral para o Deporte xa quedara comprometida, co cal non sabemos nin temos moi claro porque é un proxecto latente. Hai unha parcela, que curiosidade, hai unha parcela dentro Sí. pertenecente a Valga que vostede máis ou menos xa tiña arranxada, pero explique isto, porque... Sí, a ver, hai un tema que, claro, facendo así moi someramente, hai unha zona que é propiedade do terreno do Concello de Valga, incluída dentro do que é o casco urbano de Cesures. É unha zona que a fecha de hoxe está catalogada como zona verde, co cal, en teoría, non sirve máis que para o que está facendo agora, que sirve casi como zona de aparcamento para a xente que vai á Plaza de Abastos. Nos entendíamos, e así o fixemos saber, de que deberíamos iniciar algunha conversa seria para tratar de chegar a un acordo. A lei do solo de Galicia establece pois non demasiadas posibilidades para facelo. Entonces, o que si fixemos é, cando menos, se optábamos pola tesis de adquirir ese terreno, ter o diñeiro apartado, e así o tiñamos disposto. Solamente queda, pois eso, entablar esa conversa e ver a maneira de como podemos revertir esa titularidade dese. Que pasa coa renovación da plazuela? Pois que non a vai a ver, simplemente, o cal tamén é, bueno, non sei, é bastante frustrante, porque, bueno, era un proxecto tamén moi ambicioso, era un proxecto que eu equiparaba casi a mesma repercusión que tuvo o espacio cara arriba para Pontecesures. Pasou a ser, pois, bueno, esa fachada portuaria, ese sitio un pouco emblemático, onde hoxe en día, pois, se concentra pois diariamente tanto os nenos, poboación juvenil, a que vai a ir a comprar a Plaza de Abastos, e a zona da Plazuela hai para innegable que é o centro neurálxico da vida, non? É un pouco donde se desenvolven a maioría das actuacións, e nesta política que tiñamos levado ou empezado de pois esa, facilitar todo o tema de mobilidade, bueno, un pouco coexistencia do peón co tráfico rodado, que en Pontecesures ten que darse sí ou sí, porque temos unha única rúa central, co cal debemos ser super escrupulosos a hora de plantexar ese proxecto. E ao final, pois, bueno, vemos que non somos capaces. Era un proxecto que eu tiña moita fe neles, máis que nada porque é unha das zonas de subida de toda a cativada para o CPI Pontecesures, que ten que atravesar toda a Nacional 550 para subir por unha pasarela á volta dos colexios. Era normal que no estreito sempre se encontraran coches, nenos e nenas, e era unha situación de inseguridade que deberíamos correxir, ou intentábamos correxir, a parte de pois darlle toda esa visibilidade a ese centro neurálxico que é a Plazuela. Finalmente, pois, desisteron deste proxecto, co cal, pois, bueno, queda aí para futuro. E no saneamento, vostede tiña aí, ou polo menos dice que tiña aí 390.000 euros. 360.000 euros. E é outra das, digamos, un pouco das eivas que Pontecesures sempre sufría. O noso río Ulla cumple moitas funcións, pero unha delas tamén, a parte da lúdica e a parte da deportiva, tamén é todo o tema de pesca. Durante moito tempo, durante moitos anos, durante moitos alcaldes que tamén me precederon, intentaron buscar unha solución a eses vertidos. Nos na nosa legislatura tiñamos identificado alo menos 3, temos arranxado 2 e hai un deles que é moi complicado. Para eso habría que, un pouco, se me perdona a expresión, hai que meter o cucharón ao fondo e empezar desde arriba e cambiar toda a canalización, facer uns separativos. Nós sabíamos que iso era, para un concello como de Pontecesures, con pouco máis de 2 millóns de euros, era inviable. Non podemos. Tuvemos moitas reunións con Aguas de Galicia, plantexamos alo menos 3 proxectos distintos, hasta que finalmente pois conseguimos poder facer esa gran obra de separativos ata a zona do río Ulla. Presentouse un proxecto, estaba redactado, está redactado ese proxecto, e foi a última nova que eu tuven hasta que deixamos o goberno. A partir de entonces, si temos preguntado máis veces cal era a situación
dos separativos, toda a obra de saneamento, pero a data de hoxe todavía non temos claro nin que se vai a facer o cal, pois, bueno, tamén é bastante frustrante un pouco, porque, insisto, non só por mellorar a salubridade e as características do río Ulla, sino tamén un pouco para darlle cobertura a todas esas eivas a nivel urbanístico que provoca que por unha mesma canle vayan fecales e pluviales. Mas eso non pode ser. Desde o pode punto de ser vista legislativo. Exactamente, xusto. Entonces, nós sabíamos que precisábamos axuda. Era un proxecto pois, que nós non tiñamos nin a capacidade técnica nin económica para poder leválo a cabo. Bueno, pois, tuvemos a sorte de poder contar coa Consellería de Infraestructuras e, bueno, o compromiso é ese. Eu espero que salga adiante e canto antes. Ponteceso sempre foi un pouco na zona do Ulla a capital da Lamprea, non? E este ano, primeiro chascazo, non? Porque entre que non había e entre que non se fixo, pois vaya pau. Sí, a verdade é que, bueno, non sei, falaba antes e eu estaba pensando cando viña para aquí, de que, pois, se a nivel industrial eu non quero convertir a Pontecesures nunha sucursal económica de outros concellos que si apostan, no tema da Lamprea teño claro que tampouco quero convertir a Pontecesures nunha sucursal gastronómica de concellos como a outros da contorna que si son capaces de facelo. Eu entendo que neste tipo de controversias e neste tipo de inconvenientes hai que apostar fuerte. Todos sabemos o que é chegar a unha festa da Lamprea e días antes pois non dormir a ver como facemos para conseguir, e hai que revolver Roma con Santiago e hai que estar aí todos os días. Certo é que ao mellor, pois bueno, hai algunha época, e este é o segundo ano, donde as capturas pois parece ser que non respetan, agora parece ser que están empezando a subir, co cal ao mellor o que hai que facer é unha reflexión sobre como van a ser ou como hai que plantear os tempos de veda de captura, como mellor é unha cuestión que se pode solventar facilmente. Pero de non poder facer unha festa da Lamprea pois, como estábamos acostumbrados, onde se servían 500 racións e todo eso, pois haberá que facer pois, ao mellor un pouco adaptado a posibilidade que hai de obtela, pero que non me parece lóxico e me parece, pois, bueno, non sei, non estou para nada de acordo, e este ano zanjar a 26, a que sería a 26 edición da Festa da Lamprea, con un acto de apenas 2 horas, onde, bueno, sí, están moi ben os anacos da historia, pero os anacos da historia temos tempo durante todo o ano para falar de historia. Eu creo que agora o que tocaba falar é de Lamprea e é máis o que tocaba degustala, que era o que a xente e os amantes da Lamprea o que queremos facer, degustala, non? Entonces, pois, bueno, houbera sido desexable, pois, bueno, que houbese un pouco máis de, entendo que de compromiso e de inventiva a hora de plantexar, pois, unha celebración acorde, máis que nada porque non é só o que sea a 26 edición, pareceme casi unha falta de respeto a todas as 25 anteriores e todos aqueles que elaboraron as 25 anteriores, moitas delas, eu seino personalmente, con moitas trabas e moitos inconvenientes para poder facela, pero bueno, aí un pouco tamén se trata do saber facer. Que pasou ca elección da xuíza de paz? Porque vostedes denuncian irregularidades no proceso de elección? A ver, un xuíz de paz debe ser unha persona de consenso, e unha persona de consenso que fai a súa labor na función pública, como este caso, a pesar de que ten un estatuto un tanto particular, pois cabe esperar que se usen criterios semellantes ao que se usan na función pública, de igualdade, mérito, capacidade e publicidade. Non sei, vale, pois entonces o que é insólito é que analizando un pouco a documentación que presentan ou que presentaron os 5 candidatos que se presentaron a xuiz ou xuiza de paz, pois todos eles cumplían sobradamente para ese posto, pero bueno, non acabamos de entender como é posible que finalmente a xuiza de paz pois sea unha das persoas que menos documentación aportou, e aparte sin ningún tipo de aval, é dicir, iso escribeu unha instancia e listo.
bueno, a priori poderá ser que o sistema de baremación que ten o actual equipo de goberno pois difiera ou non este de acordo cos principios de igualdade, mérito e capacidade de publicidade, pero bueno, un pouco o colofón a todo isto é que a proposta polo equipo de goberno e a actual xuíza de paz houvese concurrido en eleccións anteriores municipales pola lista do bloque, co cal, bueno, dábanos un pouco as cousas aparte de selo, de parecelo, deben selo tamén. Entonces, nos o que fixemos é presentar no xuez decano de Caldas un pouco isto que eu estou falando. Dice, este é a posibilidade que hai, este é o abanico que temos e este é o que nos percibimos. Si a xuicio dese decanato entenden que poida ser motivo para impugnar este nombramiento, pois aí o teñen. Nos o que fixemos é plantear propostas. En calquer caso, insisto, debe ser ou deberá ser un perfil de consenso, porque pudera levar á conclusión de que no sucesivo, goberne quen goberne, calquer equipo de goberno que plantexe un candidato e teña a maioría absoluta no pleno, pode levar a calquera de xuiz de paz. Entonces, tampouco queda un pouco deturpado o espírito do xuez de paz, non? Entonces, nós tamén quixemos recalcar un pouco eso. Dice, bueno, pues queremos un xuiz de paz, ou xuiza de paz, pero, bueno, con os requerimientos mínimos e que non haxa sombra de sospecha. Empezamos a ir mal de tempo ou a escasearnos o tempo, pero faceríamos un capítulo turismo, comercio, camiño portugués, camiño ruta marítima, que hai que facer ou que non se está facendo? Que valoración fai o señor Vidal? A ver, é un pouco a nivel turismo e é un pouco eu creo que foi unha das grandes dos grandes pulos, das grandes loitas que sempre se tuvo. Eu acórdome no ano 11, cando no primer programa electoral que levei a primeira vez que me presentei, cando concurríamos 7 candidaturas en Pontecesures, eu creo que debía ser un dos primeiros capítulos, e para aquela sonaba un pouco raro, dicir, potenciar o turismo en Pontecesures. Bueno, sí, sabíamos que Pontecesures está atravesado por ese camiño portugués, pero poucos entendían a bondade do río Ulla. Eu acordo naquela reunión, cando se planteou o Mar da Arousa, pois foi un pouco como, isto é o que necesitamos, non? Entendo daquela, e así o defendeu o actual equipo de goberno, que era un tema que non lle interesaba, Mar de Santiago non era prioritario para eles, pois non sei se sigue sendo ou non, eu creo que non sigue sendo, máis que nada porque tampouco non vexo ningún espírito de sacar adiante cousas, e se foi a Fitur, fomos a promocionar, eu non sei que foron a Fitur a promocionar, sei que foron da man de Mar de Santiago, sei que Mar de Santiago sube e suben todos os días catamaráns, e eu entendo e sigo apostando polo turismo en Pontecesures. Sei que non é unha carreira de fondo, unha carreira que non se resolve unha legislatura nin dúas, e debemos ser ambiciosos e debemos ser intelixentes para non desaproveitar esa ocasión. E no pequeno comercio, na potenciación da economía local, todo isto é un pulo que axuda, porque se a xente vai por ali... Absolutamente. Certo é que temos que mellorar cousas. No anterior goberno houberanse feito xa cambios importantes en sinalización, temos que seguir mantendo a sinalización e tamén temos que apostar por que se queden. Para apostar por que se queden, deberá tamén a iniciativa privada ser tamén un pouco proactiva nese tema, xa está habendo xente non só na creación de pisos turísticos, sino tamén a creación de albergues. Eu entendo que, para o actual equipo de goberno, e así o ten feito cando se creou o albergue da Xunta en Pontecesures, montaron o grito no ceo e sempre tuveron en contra. Eu creo que hoxendía un albergue situado á beira do camiño portugués, entendo que é indiscutible as súas bondades, pero tamén a nivel de comercio entendo que temos que buscar certa maneira. Como dato un pouco curioso, non? É dicir, en Pontecesures hai máis de 200 empresas, pero máis do 65, casi o 70% delas son empresas que non teñen asalariados, ou ben son autónomos ou son empresas unipersonales, é xente que tal. Co cal, non é tema menor, non? É dicir, debemos ser capaces de buscar esa maneira de que esas empresas, que son moitas delas personales, poidan aproveitarse desas sinerxias que eu entendo que o turismo pode dar, non? Entonces, hai que ser ambicioso e tamén hai que ser imaginativo. Señor Vidal, remate co que vostede queira ou do que eu non lle preguntín.
Pois non o sei, eu quero trasladar, pois, eso, é dicir, seguimos estando aí, a nivel Partido Popular a maquinaria está engrasada, lamento un pouco toda esta deriva que se está convertindo Pontecesures últimamente. Eu agardo e espero que sigamos adiante, tento recuperar a alcaldía chegado o caso coa xente que me acompaña. Non todo está perdido en Pontecesures, espero que así o entendan tamén, e sobre todo eso, que teñan a completa seguridade de que as medidas que se tomaron e as medidas que se tomarán por parte do noso partido político irán encamiñadas sempre a esa mesma dirección, a tratar de buscar a millora, pero tratar de facelo sempre para a maioría tamén. Señor Vidal, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Gracias a vos por convidar. Hasta unha vindeira ocasión. Moitas gracias, moi boa noite. Boa noite a todos. Nos vamos a publicidade e da man dos copatrocinadores volvemos e recibimos e analizamos a situación do Concello de Rianxo co portavoz do Partido Popular con José Luís Castiñeiras. Non o perdan, será dentro de un instantillo. Hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, Xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Continuamos con todos vostedes e lle damos a boa noite e a benvida a José Luís Castiñeiras, portavoz do Partido Popular no Concello de Rianxo. Moi boa noite, benvido. Moi boas noites. Que tal, como estamos? Moi ben por aquí. Bueno, encantado de estar aquí. Claro, para vostede é a primeira vez que usted... Estreno aquí nestes estudios de... E tamén en política, non? Leva pouco tempo. Sí, sí. Leva pouco tempo. Sí. Como foi esa experiencia en maio do ano pasado? Pois, bueno, é unha experiencia positiva, sí, ves a política desde outra perspectiva, estando aí en primeira fila, pues, bueno, visto desde o público xeral, pues, non tes esta perspectiva que teño actualmente, bueno, pues, bueno, é outra faceta que dá gusto así tamén. E ademais, bueno, tamén a responsabilidade é, lóxicamente, enfrentarse a resolver os problemas que teñen os veciños, sí, non a mellorar as condicións de vida. Por lo menos intentar axudar, claro. Que para eso nos propuxemos presentarnos aquí a... Que valoración fai das eleccións de maio do ano pasado? Pois, visto así desde atrás... Desde o día de hoxe, incluso. Sí, visto así,
Eran unhas eleccións moi ilusionantes, con unhas perspectivas boas, con ganas de cambio na poboación de Rianxo, nos políticos que nos presentábamos, tíamos todos ganas de cambio. Agora mesmo un pouco desilusionados, tanto nós a nivel político como a veciñanza. Eu, como digo, queríamos un cambio, queríamos que se cambiaran as dinámicas que se viñan facendo en Rianxo ata agora, e co goberno actual pois vemos que non hai ese cambio que todo o mundo quería, que estaba ilusionado, e vemos que é continuista totalmente, e dai esa desilusión que penso que é global en todo o Concello. Nestos 9 meses que levamos de legislatura, bueno, hubo acordo, non sei se pacto ou acordo de goberno fai pouco, co Partido Socialista, que apoia a Rianxo en Común, o alcalde de Rianxo en Común, e acaban de aprobar tamén fai pouco os salarios e como valora esta convivencia política e tamén, digamos, que a xestión feita nestes 9 meses por este novo alcalde? A xestión escasa, como xa dixen, ben sendo continuista. E o pacto este de goberno, como xa lle transmitín a Óscar, ao voceiro do Partido Socialista, pareceme un pouco de pouco proveito, tanto para os intereses do Concello como para a entidade propia do Partido Socialista. Ao final non consiguen representación, non consiguen xestionar ninguna área en concreto, que eso podría facilitar a captación de fondos da Diputación ou fondos de outras institucións da que el ten man directa. Isto era unha das cousas que sempre lle reclamei a Julián Bostelo, que pactase e que buscara un pacto de unión e de intentar unir forzas para captar fondos e axudar para que Rianxo progrese. Cerráronse en banda desde un principio, o sea, eu sempre insistín en que, ainda que non fora co PP por cuestións ideolóxicas, tal como me plantexaron, que con nós nunca pactarían por cuestións ideolóxicas, que, bueno, a nivel local, pues, bueno, choca un pouco, pero eu insistíalle, pois, busca un acordo con outros partidos que permitan que Rianxo, pois progrese, que teña man en outras institucións. Sempre se cerraron en banda. Este acordo que acaban de facer co PSOE, pois, vale, é acordos para ter prioridade a hora de falar entre eles, pero ao final vai ter que pasar polos restantes grupos que formamos a oposición, porque 5 concelleiros que ten 5 votos que ten o grupo de goberno, Rianxo en Común, 5 que ten o PSOE e 5 que ten o PP, esas cifras pois non dan moito máis xogo, entón non queda outra que pactar e chegar a acordos. Eu dito, este pacto que acaban de suscribir o PSOE con Rianxo Común, pois, bueno, salvo o do acordo dos soldos das dedicacións exclusivas e parciais, pois quedase aí, é pouco máis beneficio vai traer para o Concello de Rianxo. Que necesita o Concello? O Concello de Rianxo pois ten unhas carencias fundamentais. Nós xa levamos no noso programa electoral. Primeiro, chan industrial. O chan industrial de Rianxo esgotouse, está colmatado todo o polígono. Sí, pero xa vende aí uns anos atrás. Xa vende anos atrás. Estamos perdendo tempo de todos os concellos da contorna, estánse poñendo as pilas, están promovendo o chan industrial. En Rianxo xa non ten máis o industrial. Entonces necesitamos ou ben tanto parque industrial puro para industria pesada como parque industrial para pequena empresa, parque logístico, algo así que se poida claro, porque está moi ben situado. Sí, está ben. Claro. Temos un plus, que temos a Ría da Arousa, temos a autopista moi preto, temos a autovía de Barbanza que cruza Rianxo, o sea, estamos nun clave estratégico, sí, tal cual. É unha pena que estemos perdendo tempo e non ter avanzado pasos neste sentido, porque serían beneficiosos xa non só para o futuro de Rianxo. Claro. E
E que cree vostede que se está facendo sobre estes temas? Sobre estes temas moi pouco, ou se o fan non trasladan, porque o único que só saben trasladar son fotos colgadas en Facebook e nas redes sociales de cousas superfluas, pero no que ven sendo a chicha, no que ven sendo nas cousas importantes de Rianxo, estamos como estábamos antes. Volvo a insistir, Rianxo quería un cambio, ese cambio non temos. Outra das cousas importantes, perdón, que che... Sí, por favor. O pexón. O pexón era o cabalo de batalla nas eleccións pasadas. Xa levamos tempo sin saber nada do pexón. É unha peza fundamental para cadrar e organizar o desenrolo do Rianxo que queremos. Entonces, se nos falta eso, non vamos a poder medrar en condicións e cun desarrollo sostible e como que iramos os rianxeiros medrar. Entón, esa é unha peza fundamental. Outro tema importante, pois é o centro de día. O centro de día, outra vez, volvo a insistir, nas pasadas eleccións era meeting tras meeting todos co centro de día. Agora mesmo non se sabe nada, non se está traballando en prol deso. Entón, estamos perdendo o tempo e non captando fondos ou recursos ou intermediacións para conseguir ese obxectivo. Residencia, un acordo que firmaron entre a Deputación e o Concello de Rianxo para a construción dunha residencia. Foron, tiña aquí anotado, 38.000 euros que captaron para facer o proxecto da residencia. Da residencia. Eu creo que o proxecto debería estar xa encamiñado, o Concello buscar os terrenos e cederllos a quen vai a facer ese proxecto. Estamos como estábamos, o sea, inmobilismo total, non vemos que haxa avances en temas que poderían estar xa moito máis desenvolvidos. E, bueno, así vemos... En comercio, Plaza de Abastos, axuda a Asociación de Hosteleiros, comerciantes, hai que dinamizar. Hai que dinamizar, e volvo a insistir, estamos igual que estamos, o sea, houve un cambio de goberno e non se notou cambio. O Branxe ven aí, as playas hai que empezar as playas, as sendas... As sendas, os parques e xardíns que dan pena como están. Nos levamos agora unha proposta para este pleno deste xoves, pois temos ao lado do auditorio un parque, antes había un canal e unhas fontes, xa leva anos sin uso, é un basurero, porque ao final ali vai voando toda a porquería e vai caendo ali, é unha imagen moi mala para o Concello. Está abandonado totalmente. Ese non é o Rianxo que eu quero, é o Rianxo que os rianxeiros non queren. Chegas ao Axuntamento, o primeiro que te atopas antes de entrar é as baldosas de entrada ao Axuntamento rotas, e non é que fora da hora. Xa levan por lo menos 3-4 meses. E aí vai xente xoven e hai xente maior que se pode torcer un pé. É xusto entrar e xa ves as baldosas rotas. Vas ao lateral do Axuntamento e ves os cristales rotos. Ao lado que hai o parque infantil onde xogan os nenos. E non é de agora, xa leva varios meses rotos. Si os que gobernan Rianxo non son capaces de solucionar eses temas mínimos, sí, que non fai falta sacar unha partida orzamentaria para arranxar eso. Pois mal vamos. E a imaxen importa, non é só publicar en redes sociais. Hai que actuar e hai que dispor medios. Un plan é que botamos en falta un plan de obras, o que fai falta agora mesmo son asfaltados. Están todas as rúas con baches. As carreteras non hai por onde... Tanto nas parroquias como no casco, no centro? O casco sálvase porque nas eleccións pasadas houve unha remesa, unha partida de cartos e asfaltándose. Pero vas polas parroquias e núcleos en pistas, están todas destrozadas. Vas polas calles do casco urbán e as aceras están desfeitas. Xunto ao centro de saúde, que é outro sitio de confluencia de xente, de persoas maiores, nenos, que en a gardería, pois están todas as aceras, están todas rotas, desfeitas con baches. Un día de chuvia non ves pisas e mollas, que a problemática é... O sea,
Non, é que non vemos que se estean facendo cousas en prol de Rianxo. Por eso dai a miña valoración como decepcionante, porque víamos con as expectativas e unhas ganas de cambio, frustráronsenos totalmente. Eso para os empresarios, os comerciantes, tampouco lles axuda nada. Estamos reclamando que convocar a xunta unha xuntanza para coordinar temas, promover temas en conxunto, incentivar o progreso de Rianxo. Temos que ir todos unidos, as diversas asociacións que hai, pois unificar criterios, e o Axuntamento que ten que marcar as pautas hacia onde queremos ir todos. E vemos que non está sendo así. Xa que estamos aí, falemos de parroquias e de equipamentos deportivos, centros culturais, centros tamén educativos, os colexios e tal. Como está o mantemento e como está, digamos que todo, que valoración fai? En colexios, hai partes que son, dependen da Xunta de Galicia, pero hai partes de mantementos que recaen no Concello, e, hai moito a decir. Está a gardería infantil, pois está nun estado lamentable, ten goteiras continuamente, fixose aí atrás unha pequena intervención, pero non se está indo á raíz do problema. Hai que atallalo, habrá que buscar os fondos necesarios, a colaboración necesaria, e poñerse ao frente e poñer as instalacións en uso. Os pabellóns de Rianxo. En Rianxo hai moitísimas asociacións deportivas, moitos clubes, e eso dá gusto. E o que non está acorde con eso son as instalacións que teñen. Temos o pabellón de Rianxo, cambiouse fai pouco o tellado, hai zonas con goteiras. As miñas fillas practican voleibol, vexo os entrenamentos e as partidas que hai, levan anos no lateral dese pabellón, fixeron un anexo e levan anos cun buraco aberto e tapado cunha lona. As instalacións non son de acordes ao que necesita Rianxo. O pabellón de Taragoña ten goteiras tamén, e seguirá, pasará outro inverno e seguiremos no mesmo estado. Creemos que non se está traballando como debera. Bueno, xa decía que as infraestructuras en carreteras e tal nos lugares e nas parroquias está mal o tema, e no saneamento? No saneamento, fixose unha aposta moi forte pola parte da Xunta de Galicia na depuradora, que máis de 13 millóns de euros que se gastaron ali, pero temos aí un problema, que tampouco o dá asumido, o dá collido o toro polos cornos o goberno de Rianxo, que é o mantemento da depuradora. Non se saca a licitación un contrato de mantemento, síguese pagando 30.000 euros mensuais de gasto, son 5 millóns de pesetas por un mantemento que non se sabe moi ben en que consiste, en que fases de adjudicación tuvo, ou a quen se lle otorgou. Está aí nunha fase así, un pouco así, collida así por velos. Entón, queremos que eso se saque a concurso, que se licite, e intentar mellorar e aforrar eses custos fixos que lastran as contas de Rianxo. Pasa o mesmo co contrato da basura. Houve un cambio da empresa, xubiláronse e colleu agora outra empresa a mesma concesión. Non hai un contrato vixente, mermáronse os días de recollida en varios puntos, pero os veciños pagan os mesmos impostos. Non sei se o Concello aforrou algo na liquidación de contas con esta empresa, pero creemos que non. Vemos que tamén fai falta sacar ese concurso adiante. O mesmo pasa ca xestión de augas. Tampouco hai un contrato que está obsoleto e non hai vistas de poder sacar un contrato que sea beneficioso e que redunde en beneficios para os usuarios do Concello. Entón, estamos nas mesmas, estamos nesa situación. E centro de maiores, centro de saúde? Centro de saúde, temos o problema dos médicos en toda Galicia, que non se cubran as plazas as máis deficientes son as de pediatría e as de médicos xerais. Axudicáronse 2 plazas por concurrencia, axudicáronse, creo que están tomando posesión.
fixerose a Xunta investeu no Centro de Saúde de Rianxo en dotalo dun servicio de radioloxía, fixeronse as obras, creo que están xa rematadas, estará en fase de entrega, estáse formando a personal propio para eso, estáse impulsando. Nós, como partido, sempre propuxemos que o Centro de Saúde ten que captar máis servicios, intentar apostar por eso, porque vai medrando e que vai mellorando, pois intentar dar servicio de psicoloxía, algo de rehabilitación, medicina deportiva, darlle máis usos que redonde nos... E as instalacións, os accesos... Eso xa foi un fallo de diseño, porque ali non hai onde aparcar nesa zona, pero bueno, hai que buscar alternativas, hai que buscar solucións a ese déficit. Facer algún apartamento. Eso, convenios con algún particular que permita eso, que sea un centro... un centro funcional e cómodo para os usuarios, que ao final é o que queremos todos. Hai, está moitos dos concellos están apostando por alumeado de baixo consumo, por o aforro e todo isto. Hai algún proxecto por aí? Como está isto, a situación en Rianxo, señor Castiñeiras? O tema lumínico é desastroso, penoso. En Rianxo, unha vez que se pon o sol, hai veces que hai que andar as apalpadas, porque dá pena realmente. Nos tempos nos que estamos, hai que facer unha inversión en proxectos en iluminación LED de baixo consumo, e hai que facer os estudios e as licitacións pertinentes. Vou explicar. A iluminación ten que ser boa e ten que ser axustada ao lugar que quere iluminar. Pasos, pero non é só a calle, pasos de peatóns, ten que estar moi ben iluminados e identificados, cousa que non existe en Rianxo. Nos en outubro levamos unha moción por este tema, por o tema da iluminación, da seguridade. Estamos moi volcados co tema da seguridade en Rianxo. E preocúpanos, porque no inverno aquí en Galicia chove moito, as condicións son desfavorables, e se non hai unha boa sinalización, unha boa iluminación nestes pasos conflictivos, dá lugar a sustos imprevistos e probablemente a algunha catástrofe. Entón, é un punto importante. Hai que facer estudios e hai que facer... Si é certo que moitos dos pasos de peatóns non depende do Concello, vale? Pero hai que chegar a acordos cas administracións pertinentes e exixir que se cumplan e que estean en condicións. Eso é a labor do rexidor local de Rianxo, estar ao frente de todo eso e coordinar el e ser o cabalo de batalla en conseguir esas metas. O que non pode ser que a entrada de Rianxo haxa pola calle da Carballeira de Rindo, esas farolas que están aí, xa levan anos instaladas, todavía non son de LED, e o problema é que esas luces distorsionan e molestan ao conductor, porque... Eso é un lío. Eso é un moi problema. E xa levamos anos así, xa se comentou por motivos informais esta preocupación que nos tiñamos e que hai que dar solución. E seguimos igual. Non hai vistas de que se estea facendo. A remodelación do Pazo de Martelo, como a ve vostede e como ve este lío que hai aí? Lío un lión, non é un lión. A nós non nos gustou. Eso xa era un proxecto que xa viña do pasado, o 17 de xuño constituíse o novo goberno, en xullo adxudicouse unha póliza de crédito para acometer o único grupo que votou en contra foi o PP de Rianxo. Nós non víamos favorable ese proxecto. Inicialmente tamén votou en contra o PSOE, pero visto que se non saía adiante cos votos deles este proxecto que estaba, cambiaron a decisión de voto. Nos mantivámonos en votar en contra. Non nos gustaba ese proxecto, nin tampouco víamos necesario o gastar eses cartos para destinalos ao mesmo á biblioteca, podendo facer unhas intervencións puntuais e solventar o problema. Eu creeme ali na calle de abaixo, na Rúa do Portiño, e para mí a biblioteca ten un sentimento especial. Esa biblioteca agora desapareceu, non vai a ser outra vez a mesma biblioteca. Tiña unha galería
preciosísima. Eso, ali no verán, poñeste a ler o xornal, o periódico, un cómico, calquera cousa, e vías o bullicio da calle, co sol dándoche así por a galería. Eso era un lujo que non había en ninguna biblioteca do mundo, podo yo asegurar. Eso perdeuse. Perdeuse por un criterio, por unha valoración arquitectónica, que bueno, non vou a valorar, pero que a min personalmente non me gusta e no grupo non nos... Pero digamos que a vostede non lle gusta o proxecto e aparte lle parece caro? Pareceme que non, o sea, Claro, no se facer a inversión en ese proxecto. No, porque que necesidade había de desfacer a galería, que necesidade había de destruir a escalinata interior que había, que necesidade había do acceso, vale, que hai que facer un acceso para... Sí, accesible para todos. Para todos, vale, pois faise, como se fai en moitos lugares, pero non é necesario derruirlo completamente por dentro todo. A mí parece unha aberración, pero bueno, así se quixo, así... Bueno, empezamos a ir mal de tempo, pero algo, polo menos unha pinceladiña para as festas, que tamén son un pouco de cultura, de tradición, pero tamén de promoción do Concello e de todo tipo de festas. Como está este tema? Pois... damos gracias a que temos unhas asociacións culturais moi potentes que moito da actividade cultural de Rianxo está organizada por estas asociacións bueno, da vida, gracias. Hai que seguir apoiándoas e o que sí que vemos en falta é un criterio, un plan estratégico de coordinación destas actividades de axudar ca cultura, co tema de promoción turística, na organización, pero tamén no chinchimónico, ao final o que hai que axudar, claro. Hai que axudar no que se pode, é coordinar, é buscar eso, patrocinadores, é buscar isto é fundamental e hai que seguir loitando e apoiar estas iniciativas que... Como está evolucionando, señor Castiñeiras, como está evolucionando ou que información ten dos veciños de Leiro que estaban preocupados polo tema dos roubos e... É que non é só dos veciños, é unha preocupación xeral de todo. É un problema que temos aí, hai un serie de personaxes conflictivos que, bueno, si somos conscientes de que as forzas do orden están facendo unha gran labor. Si é certo que eles tamén se ven moitas veces cas mans atadas porque non poden actuar, porque eles se queren, eles actúan para que teña consecuencias, claro. De nada sirve que o collas hoxe e a media hora que este outra vez na calle. Entón, moitas veces ao mellor demóranse en actuar para intentar collelos na hallada e cas probas suficientes para que esa persona... Pero hai un pouquiño máis de tranquilidade ou non? Sí, ahora mismo sí, houve un par de detención, un par de actuacións, pero hai que estar incipientes nesa problemática, deses casos puntuais, e co tema tamén de drogadicción e puntos de trapicheo, que hai que estar aí encima deso. Rematouse o noso tempo, pero ten unha última oportunidade para decir o que vostede queira, ou remarcar algo do que dixo ou que eu non lle preguntei, pero moi breve, un minutiño. Eu que espero, nós aquí estamos para intentar axudar no que poidamos. Presentámonos a isto para aportar a nosa grande área e neso estamos. A nosa disposición, eu creo que tanto nosa como do resto de grupos de cara ao goberno, eu penso que é proactiva de intentar axudar e non queremos meter paus na roda de ninguén e intentamos axudar. Entonces, non vemos esa disposición por parte de Rianxo en Común cara ao resto de... Entonces, eso, si sirve de algo, pois pido eso, intentar traballar en conxunto, que penso que vai ser beneficioso para Rianxo, é o que pido, colaboración, información e disponibilidade, que é o que botamos en falta. Pois, señor Castiñeiras, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Encantado tamén por esta primeira experiencia, bueno, encantado aquí. Bueno, pois hasta unha vindeira ocasión, moitas gracias, moita sorte, e moi boa noite. Igualmente, boas noites. Isto foi todo o que nos desde sí esta edición de Falemos co señor Castiñeiras, co señor Vidal, que portavoz do Partido Popular no Concello de Pontecesures, e co señor Rei, Juan Manuel Rei, alcalde de Caldas de Reis. A semana que ven, máis e millón se é posible, moitas gracias, moi boa noite, saúdos.
programa ofrecido por... Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es.